Boa noite. Imos a comezar con este pleno extraordinario do 12 de febreiro e temos como primeiro punto expediente 1425, contrato por procedemento aberto suxeito a regulación armonizada, servizo de axuda no fogar, modalidade de dependencia e libre concorrencia. Bueno, este punto levouse a comisión informativa do pasado venres, dende o equipo de goberno a idea que tiñamos e temos é, segundo teñamos ocasión, remunicipalizar o servizo de axuda no fogar, pero, bueno, non se dan as condicións, hai un informe de Secretaría de Intervención que recolle esa cuestión e entón non nos queda outro remedio ata que non podamos proceder a iniciar os trámites para a remunicipalización que sacar a licitación do servizo de axuda no fogar. Bueno, como decía, o plantexamento que facemos é de un ano con tres prórrogas sucesivas e sería un procedimento aberto, suxeito a regulación armonizada, a tramitación é ordinaria e o orzamento base de licitación IVA excluído son 588.835,80 euros, con un IVA de 23.553,43 euros. En total, IVA incluída son 612.389,23 euros e o contrato no seu conxunto serían 2.355.343,20 euros os 4 anos. Bueno, están os informes que acompañan a licitación no expediente, entendo que tivechedes acceso a eles. Ben, e a proposta que traemos a pleno, bueno, están os informes, hai unha memoria económica do custe do servicio. Servizo de axuda no fogar, as competencias non son municipais, as competencias son da Xunta de Galicia e, bueno, é un servicio que temos que asumir nós tal cual están establecidas as normas e a situación actual. E, bueno, é un servicio que está infrafinanciado e que, bueno, entre os usuarios e o Concello, tal cual é o precio que sai nesta licitación, nesta proposta, imos ter que asumir ou ben o Concello unha parte moi importante e tamén os usuarios. Na memoria recóllese, bueno, neste presuposto de licitación tamén se recollen, bueno, unha serie de cuestións que xa introducíramos na anterior licitación, bueno, e que van acorde co trato que esperamos que dé a empresa adxudicataria ao persoal de axuda no fogar. Por exemplo, o quilometraxe na anterior licitación introduciuse cando ata ese momento non se lles estaba pagando quilometraxe ás auxiliares. Ben, bueno, esta é a proposta que traemos a pleno e a proposta sería iniciar procedimento de licitación do servizo denominado Servizo de Axuda no Fogar do Concello de Muras nas modalidades de libre concorrencia e dependencia. Aprobar os pregos de cláusulas administrativas particulares e as prescripcións técnicas que rexerán o contrato denominado Servizo de Axuda no Fogar no Concello de Muras na modalidade de libre concorrencia e dependencia por procedemento aberto suxeito a regulación armonizada con pluralidade de criterios de adxudicación con aplicación de xuizos de valor e criterios de apreciación automática. Publicarase no DUE, Diario Oficial da Unión Europea, no perfil de contratante
anuncio de licitación e un prazo de 30 días contados dende a data de envío do anuncio de licitación á Oficina de Publicacións da Unión Europea. Os interesados poderán presentar as proposicións que estimen pertinentes. Existe unha mesa de contratación que está no prego de cláusulas administrativas. Eugenio, non sei se queres comentar algo ao respecto. Jennifer? Si, a mí gustaríame que, se pode ser, se explicase o informe de intervención de por que non se pode municipalizar nestes momentos o servicio do SAF, porque hai un ano que se propuxo e se aprobou en pleno facer o estudio para o mesmo. A final de ano a empresa, como nos dixo na comisión informativa, deixou de prestar servicios, contratouse a outra empresa, agora sácase a licitación, entonces especulase entre a veciñanza o porqué. Hai varias versións, entón a min gustaríame que se especificara concretamente o motivo, se se pode... Silvia, podes explicarlo ti? Sí. En el año 2024, cuando se estaba iniciando el proyecto de presupuestos generales del Estado para el ejercicio 2025, se estaba barajando la posibilidad de eliminar la tasa de reposición de efectivos. El ayuntamiento, todos los ayuntamientos están vinculados a esa tasa de reposición. Si sigue estando establecida esta tasa, porque seguimos trabajando con los presupuestos del 2024, este ayuntamiento no tiene tasa para poder contratar, pues en este caso sería 18 auxiliares. Una vez que se aprueben los presupuestos generales del año 2025 y como se sigue anunciando, se eliminará y entonces el ayuntamiento podrá remunicipalizar ese servicio. Vale, eu simplemente era por aclarar como se está grabando, porque xa digo, hai moitas especulacións con este tema, entonces mellor que o explicara neste caso de primeira man a secretaria. Así queda claro. Queda grabado, claro. O equipo de goberno sigue pensando e é o criterio que ten de remunicipalizar o servicio e en base ao que dice Silvia, imos a facer unha modificación de RPT que ese trámite sí que o podemos facer hasta que en Madrid aproben os orzamentos e vexamos en que queda o tema da tasa de reposición. Vale. Algo máis? Procedemos a votar. Votos a favor de licitar, de aceptar a proposición que se trae hoxe a pleno. Votos a favor? 6 votos a favor. Ben, o seguinte punto é expediente 8025, modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obras, ICIO. Ben, no seu momento, a través do Pacto contra o Clima, o Pacto das Alcaldías polo Clima, perdón, non contra o Clima, introducíronse unha serie de cuestións, de medidas aquí dende o Concello e, hai unha empresa que ano tras ano se fai esa avaliación para o Pacto das Alcaldías e no seu momento quedou afora algo que acontece en outros concellos, polo que teño visto, polo que temos visto, e, en este momento hai unha serie de subvencións, de axudas para introducir medidas de mellora de eficiencia enerxética, tema de placas, unha serie de cuestións que entendemos poden ser interesantes para os veciños e as veciñas do Concello neste momento que se está loitando contra o cambio climático. Logo de ter esta información e valorar a cuestión, como decía antes, vendo o que tamén facían outros concellos, vimos que había bonificacións tanto no ICIO como na licencia. Era na outra tasa. Sí. Ben,
a este pleno, como é un pleno extraordinario, outro día dixen que íbamos a traer as dúas cousas, pero é un pleno extraordinario e teñen que estar informadas, entón só podemos traer o que levamos á comisión informativa. Entonces, o que se propón é a modificación da ordenanza Impostos de Construcións, Instalacións e Obras, ICIA. Aprobar a modificación da ordenanza fiscal reguladora do Imposto sobre Construcións, Instalacións e Obras coa redacción que a continuación se recolle. Bueno, aparece a ordenanza, está no expediente e hai unha serie de bonificacións e o plantexamento é unha bonificación de ata o 50% a favor de construcións, instalacións ou obras referentes a vivendas de protección oficial e unha bonificación de ata o 95%, bueno, hai unha serie de bonificacións que aparecen recollidas neste artigo 9, pero o que nos interesa a nos é unha bonificación de ata o 95% a favor de construcións, instalacións ou obras nas que se incorporen sistemas para o aproveitamento térmico ou eléctrico da enerxía solar. A aplicación desta bonificación estará condicionada a que as instalacións para a produción de calor inclúan colectores que dispoñan da correspondente homologación da administración competente. A bonificación prevista neste parágrafo aplicarase á cota resultante de aplicar, no seu caso, a bonificación a que se refire o parágrafo anterior. Bueno, esta é a proposta que traemos, o Pleno decide, bueno, acorda o que estime máis oportuno. Non sei, Eugenia, se queres comentar algo. Fai uns meses tivemos unha reunión na Casa de Rouco sobre unha comunidade enerxética. É algo non igual, pero fala do mesmo tema de aforro de enerxía, de levar un beneficio aos veciños, de non ter que gastar tanto diñeiro en pagar a factura da luz, e agora vemos con esta bonificación, non entendo. Entón, é que non vai pa diante da comunidade enerxética, porque aquel día quedou todo no aire, vexo que outros concellos colindantes están sacando adiante, e aquí polo que vexo, entón, non sei, agora isto da bonificación, non acabo de entender agora a presa que temos despois de facer unha reunión da comunidade enerxética e non saber o resultado desa reunión, porque non sei se houve veciños que se apuntaron ou non. Jennifer, perdón. A min gustaríame saber se hai algún proxecto ou algunha empresa do Concello ou algún veciño que instara a este tipo de bonificación ou que esteña en proposta a facer algunha inversión deste tipo a corto plazo. Porque para traelo ao pleno extraordinario entendo que é unha medida que vostedes pensan que pode ser urxente, cando temos pleno en 15 días ordinario. Entón, gostaríame saber se hai alguén interesado neste tipo de bonificacións ou é unha proposta que estima o Goberno que se pode levar a cabo e que simplemente unha proposta ou se hai alguén, vamos. Polo coñecemento que eu teño e polo que me trasladaron os veciños, temos polo menos 2 autónomos que están interesados en instalación de placas solares e falaban desta posibilidade que foi a partir do momento en que empezamos a mirar este tema. E sí que é certo que en outros concellos existen estas bonificacións. Pero isto é algo aberto para empresas, para autónomos e para particulares. É dicir, non é obrigatorio, é un plus para que as persoas que queiran poñer en marcha medidas de aforro enerxético. Non ten nada que ver coas comunidades enerxéticas. As comunidades enerxéticas, no seu momento, antes de que o Concello de Xermade lle deran esa subvención, se nos plantexaron unha serie de cuestións e era o Concello de Muras conta cunha axuda para o pago do recibo da luz que lle dá aos veciños. E a valoración que no seu momento fixen con Xavier Simón era que era difícil que tivera encaixe en este Concello unha comunidade enerxética tendo unha axuda pública como a que nos temos. Eu así os datos que teño por arriba, esa reunión que mantivemos foi porque dende a FEGAMP nos participáramos no inicio do proxecto
e, bueno, tiñamos pendente trasladar esa información aos veciños e esa reunión foi para trasladarlle a información aos veciños. De todos os xeitos, o Concello de Muras ten unha axuda a domicilios, un recibo doméstico de 600 euros e autónomos e pequenas empresas de 1.500. A comunidade enerxética, polo que teño lido no Concello de Xermade, para participar dunha comunidade enerxética hai que poñer un capital. E logo tes unha devolución entre comillas, desas placas solares van a producir unha enerxía que vai a producir un diñeiro. E entonces a rentabilidade que falan son, o aforro, perdón, son 150 euros ao ano. Entonces, bueno, ese é unha das elementos limitantes para poñer en marcha unha comunidade enerxética aquí en Muras, pero que poden poñer unha asociación de veciños, unha comunidade de veciños, non ten por que estar o Concello. E máis, se vai a repotenciar, vai haber unha renovación tecnolóxica nun parque eólico aquí en Muras, Muras 1 e Muras 2, e unha das propostas que traían no seu momento, estou falando de fai 2 anos, a empresa era que nos poñían eles en marcha unha comunidade enerxética, participando o Concello. E dixemos que non. É dicir, porque o beneficio que ia ter o Concello entendíamos que non ia superar a situación que tiñamos na actualidade. E entón, bueno, esta bonificación non ten nada que ver coas comunidades enerxéticas e, bueno, se toma porque é o momento, entendemos que é o momento de tomalo, tampouco responde a outro interés. Hai que aprobalo aquí, hai que publicalo, bueno, ten o seu plazo. Bueno, hai aquí unha granxa de polos que no seu momento se me trasladou que querían poñer placas solares. Bueno, é unha granxa que é un autónomo, ten unha inversión, entendo que se ten a posibilidade de ter unha bonificación, bueno, será máis sinxelo poñer as placas. Eu quero comentar sobre este punto que me parece unha boa iniciativa. En 15 días temos pleno ordinario, entonces eu, pola miña parte, neste punto non vou votar a favor de momento, porque igual que vostedes queren que se tome con seriedade e que miremos polas bonificacións e polo tema dos veciños, hai interesados neste punto que lles pode revertir a forma nas inversións. Tamén nos gustaría desde a oposición que se teñan tamén en conta as propostas que incluso están aprobadas en pleno e que se tome con seriedade cando están aprobadas outras iniciativas que tamén benefician aos veciños, como é o caso do cambio da numeración dos números locais das viviendas de Enrique Guzmán e máis do Apóstolo Santiago. Jennifer. E simplemente quero justificar o voto, creo que o podo facer. Sí. Vale, pois, igual que se ten en conta, pois, para este tema, o meu voto, pois, gustaríame tamén que se tovera en conta para outras cousas que están aprobadas e que non se está facendo nada ao respecto, como é o caso, ou como é a carretera de Muruás, ou como é arranxar as aceras de Vilar, ou como é o alumbrado que hai a Vilar. Entón, eu non teño ningún inconveniente en votar a favor no pleno ordinario, que ademais vai levar, entendo, a outra iniciativa do IBI que tamén leva a bonificación, como dixo na comisión informativa. Eu non teño ningún problema en votar a favor, sempre e cando, dende o goberno, vexa que tamén hai interés en arreglar eses tipos de puntos que están aprobados desde fai tempo e non se está facendo nada a favor. Debe ser porque, como son iniciativas da oposición, pues quedan aí un pouco en stand-by. Simplemente era por xustificar o meu voto. Sí, antes de votar, bueno, para o tema da numeración, este Concello non ten un arquitecto funcionario. Resposto, e isto é un pleno extraordinario, isto non iría aquí, pero xa que comenta, yo digo, non tiña un arquitecto funcionario. Tiñamos unha colaboración coa Deputación de Lugo e chegou un momento en que dende a Deputación de Lugo nos dixeron que dende a cooperación cos concellos, a provincia ten moitos concellos, non nos podían seguir rubricando, visto de prace, dos informes que facía o técnico que temos que non é funcionario. Entón, cando xurdiu o tema da numeración, unha das cuestións que se falou é que necesitamos un funcionario para que un funcionario, arquitecto ou técnico que nos faga ese traballo. E entonces, agora temos un funcionario, un arquitecto funcionario
dende o día 1, creo. O día 1 ou o día 2. E a partir deste momento levaremos esta cuestión adiante. Respecto ás aceras na Costa de Vilar, bueno, podríalle decir moitas cousas. As aceras da Costa de Vilar hai moito arbolado ali, hai moito arbolado e o arbolado cae na acera. E iso xera un problema para os traballadores do Concello a hora de... Non se ría, porque a mí non me fai gracia estas cousas. Non sei se a vostede lle fai gracia, eu creo que isto é algo serio. E xera un problema aos traballadores cando van os operarios do Concello a limpiar a costa, que creo que van con certa frecuencia. Entón, bueno, para contestar ya isto, e non toca agora, no pleno ordinario supoño que volverá a decir, no pleno ordinario levaremos a bonificación que nos falta. Esta a traemos aquí porque consideramos que isto cando temos que traer. Imos a proceder, non sei, Eugenio, se queres comentar algo máis, imos a proceder a votar. Ben, votos a favor de aprobar a modificación da ordenanza de imposto construcións e instalacións e obras. Votos a favor, 3 votos a favor, votos en contra, un voto en contra, abstencións, 2 abstencións. Queda aprobada esta modificación. Ben, e con isto damos por rematado este pleno extraordinario. Temos o pleno ordinario o último mércores do mes de febreiro. Graciñas.